Esta maleta percorrerá a provincia de Pontevedra cargada de ferramentas para loitar contra a violencia machista. De la maleta viajera, una iniciativa nacida desde la Unidad de Violencia de Género de esta subdelegación y que trata de acercar especialmente a las mujeres una serie de libros que pueden ayudar a la reflexión, la sensibilización y la concienciación en muchas situaciones de vulnerabilidad de las propias mujeres. 22 libros para adultos e 6 infantís compoñen polo de momento a carga principal desta maleta. Tú haz la comida, yo cuelgo los cuadros, Mujeres que compran flores ou Si es amor no duele son algúns dos títulos. Lo que pretendemos es que mediante la lectura las mujeres y las niñas y aquellas otras personas que sientan la necesidad y el interés por este proyecto puedan acercarse a temas como el feminismo, la violencia de género, el empoderamiento y la autoestima, favoreciendo un pensamiento crítico ante los estereotipos y roles de género que perpetúan la violencia de género. Esta maleta viaxeira, máis coñecida como Mavi, comezará a súa andaina no centro penitenciario da Lama. Dende aí percorrerá diferentes asociacións, centros de acollida e outros colectivos cada 3 meses. Unha viaxe máis que necesaria, como deixan claro as cifras. A día de ayer, en nuestra provincia, mantenemos 1.258 casos activos dentro del sistema de seguimiento de violencia de género, con 1.232 víctimas. Solo 14 de ellos están tipificados como de riesgo alto. A maleta leva tamén fichas sobre as lecturas que se farán de xeito individual ou en obradoiros e un diario para recoller as impresións e reflexións das lectoras e lectores.